O tempo pasa voando dentro da feira Etiqueta Negra en Pontevedra e non é para menos. Aquí hai ata 80 postos nos que facer parada e en todos algo que escoitar ou que degustar. Hoxe foi o derradeiro dos 3 días deste evento, todo un referente pros produtos gourmet de Galicia. A nivel de Galicia, pois é o mellor escaparate que podemos ter. Para mí é a mellor feira de Galicia do sector gourmet. A maioría deles repiten ano tras ano e non perden a oportunidade de participar. Levamos participando desde o primeiro ano, fallamos aí un ano polo medio, pero despois o resto das edicións viñamos todas. Levamos vindo desde o principio, desde os orixes, e unha feira que a verdade nos gusta moito, porque é así pequena, familiar, acolledora. Xa viñamos edicións pasadas, xa temos bastante traxectoria na feira. Outros estreanse neste 2023, é o caso deste posto no que atopamos galletas cunha receita típica da Ribeira Sacra. É a primeira vez que estamos, a verdade é que moito mellor do esperado, sempre ves que as expectativas baixas para non tal, e moi ben, hai moitísima afluencia de xente. O abano de produtos é tan amplo como variado. Por exemplo, na parte doce temos por un lado a granola artesana, que é un produto que de tendencia, non? No mercado gourmet, e despois outro produto que aquí tamén nos funciona moi ben son mermeladas. Este ano, un pouco como produto estrela, estrenámonos con uns polvoróns de amendoa elaborados con manteiga de porco celta, e é o primeiro feira, o primeiro lugar onde as estamos vendendo, e a verdade é que estiveron gustando moito durante todo o fin de semana. E tamén atopamos queixo, aceite, conservas ou incluso caracois. Nós temos unha granxa de caracoles xa desde o ano 2000, no ano 2015 empezamos a elaboralos en conserva. Aquí é o que máis chama a atención porque non temos a costumbre. Producimos un aceite que é de extracción en frío, sin filtrar. Sacamos ao mercado queixo mouro, por exemplo, que é o noso neno bonito, por dicilo así, é o que máis premios e máis recoñecemento está tendo tanto a nivel galego como internacional. De feito, fai 15 días levou unha medalla de ouro no World Cheese Awards de Noruega. É un queixo semicurado de pasta blanda, bañado con café e canela. Nesta derradeira xornada, estudantes de toda Galicia chegáronse á Etiqueta Negra. A maioría son do sector da hostelería, pero tamén os hai, entre outros, do sector da administración ou dirección de empresas. Como informarnos sobre todo de las denominaciones de origen y tal, de las que hablamos en clase, entonces pues sí que nos es muy útil para, sobre todo asignaturas algunas, como puede ser gastronomía y nutrición y tal. Sí, para ver las técnicas también que tiene el resto de gente, los ingredientes, cómo es el resultado, los precios también, es también muy importante. Las materias primas que utilizan y algunos productos nuevos que no conocíamos. Aprender un poco los puestos, lo que había, los pequeños comercios, tal, la gente que está en iniciación, y pues para probar, para coger principalmente ideas. Os vendedores poñen en valor a importancia de Etiqueta Negra para promocionar e levar o seu produto un paso máis alá. Destacan a importancia do público especializado e profesional, sen descoidar o público xeral. Por un lado, público profesional para que colla o teu produto e o expoña, pero o público en xeral tamén é importante para que nos coñeza. Sí que nos interesa tamén que os restauradores, donos de tendas gourmet se interesen polo noso produto e tamén nos axuden a chegar a un público máis diferente. Todos son importantes dentro da cadea. Ademais dos postos, a feira ofreceu durante as 3 xornadas charlas, catas ou degustacións nos seus distintos espazos complementarios. Por exemplo, esta mañá puidemos asistir a unha introdución ao mundo da cervexa artesá que deixou a máis de un con bo sabor de boca.